Tan só conta con 6 anos de idade, pero está á altura de pilotos expertos. Non é para menos, tendo en conta que practica coas motos dende os 3 anos. A velocidade que acada nos circuítos e os saltos que dá deixan a calqueira ca boca aberta. Apenas se desenvolve ante os micrófonos, pero o seu futuro sobre as dúas rodas non ten límite a bordo da súa. Unha Kawasaki 65. Fran Vila xa logrou importantes premios, resultando segundo da Dagan Cup o pasado ano na súa categoría e quedando de primeiro noutros campeonatos. En la Dagan Cup, A Dagan Cup. E de que quedastes? segundo. Sábado vai participar na Dagan Cup en Ribeira. Entrénase nadando e correndo. Nadando, andando, E que máis? e nadando. Ten claro o seu obxectivo. En Ribeira teño pensado quedarte primeiro. O seu piloto favorito é Sergio Fernández e o seu soño correr na Copa do Mundo. Me gustaría correr en el campeonato del mundo. Gústalle a velocidade e os saltos e sobre todo derrapar nas curvas. A miña moto corre moito. Me gusta derrapar nas curvas. Os amigos dilles que este deporte é fermoso. Que é un deporte moi bonito. A Dagan Cup celébrase no circuíto Círculo Mercantil A de Besa o 30 de abril en Ribeira. Neste circuíto de area único en Galicia competirán pilotos de todas as idades en 8 categorías. Entre o máis dun cento de participantes atoparemos a membros do Motoclub Ribeira School. A Dagan Cup atrae a pilotos expertos e amateurs. Juan Carlos Muñiz tamén vai participar nesta proba. Sí, corrín a temporada pasada inteira e esta é a segunda. E a segunda carreira? A segunda temporada. A segunda temporada. Ganaste algún premio? Ganín a carreira pasada do IFEBI. Apenas fai 3 anos que comezou a practicar este deporte, pero xa gañou algúns premios. Agora agarda gañar esta temporada a promoción para correr en élite. Ganar esta temporada en promoción e correr a que ven en élite. Coa súa KTM 350 agarda quedar nunha boa posición e anima aos afeccionados a presenciar a Dagan Cup. Que se animen a vir, que apoyen este deporte que non é tan famoso, pero que é moi arriesgado e divertido, e que veñan sin dudalo, que vai estar moi ben, moi ben. As carreiras comezan ás 4, pero pola mañá poden presenciarse os entrenamentos.